Burro é o home é mailo burro. Un conto de amor con séculos de historia que ten unha data marcada no calendario en Padrón e que na capital do Sar cada ano celébrase o xa tradicional Derbi Asnal. Leva sendo así dende a década dos 60. Cada 24 de xullo case unha vintena de burros participan nunha carreira que consiste en que os xinetes vayan montados encima deles e completen un circuito que percorre as rúas da vila. Porén, nos últimos anos o colectivo animalista ten a competición no punto de mira. As voces máis críticas aseguran que constitúe un claro caso de maltrato animal e a polémica fixo que durante os anos 2023 e 2024 non se celebrará de bandita carreira. Algo que non gustou aos que reclaman que se trata dunha tradición que non se pode perder e que é un símbolo das súas festas. O caso é que o tema levantaba tantas discrepancias que o ano pasado ata se levou a cabo un referendo cidadá para deixar que o pobo falara e que votaran a favor ou en contra das carreiras. Foi así como o ano pasado se volveu celebrar o Derbi Asnal, despois dos votos a favor de que continuara a tradición. Lonxe de rematar a polémica, para esta vindeira edición volve a haber discrepancias